Disfrutar das paisaxes da comarca da Ulloa a lomos dun cabalo é un bo plan para este sábado. Disfrutarán del todos os que se animen a participar na segunda ruta cabalar da Ulloa. Esta iniciativa da Asociación Cabaleiros da Ulloa conta co apoio tamén este ano da Deputación e a Fundación TIC. Colaborar con esta iniciativa a través de unha aportación económica e tamén o facemos coa Fundación TIC, coa Escola de Imaxes. Son isto importante porque non só contribúe á difusión do evento, sino que os propios alumnos poden facer prácticas, igual que aconteceu o ano pasado, elaborando un vídeo da xornada. Colaboran ademais os tres concellos polos que discorrerá a ruta, que sairá de Palas de Rei, pasará por Monterroso e rematará en Antas, onde haberá unha cea. No costa de sobre 30 kilómetros, máis ou menos, vaya, aproximados, non sabemos ben os que hai. E bueno, eu que sei, dúas horas e algo, fan falta. Ou algo máis, bueno, entre paradas e tal, ponlle para tres e pico. Calcúlase que serán 150 xinetes os que farán este ano a ruta. O obxectivo, pasalo ben e darlle promoción ao cabalo e á comarca da Ulloa. Temos que agradecer o impulso que se dá desde colectivos sociais para emprender accións deste tipo que contribuyen non só a ese evento e ao seu coñecemento nun día, sino que a partir de aí pois serán máis os visitantes que coñezan a nosa comarca, neste caso a través dun deporte e dunha práctica como é montar a cabalo. Precisamente penso que eso é unha das partes de la ruta cabalar, dar a conocer e exponer pois, e poner en valor un poquitín todo este patrimonio que tenemos, tanto cultural como paisajístico. A organización agarda repetir o éxito colleitado o ano pasado. Bueno, esperemos que este ano o seña mellor e que a xente quede, bueno, contenta e lle guste a ruta. Unha feliz iniciativa da Asociación de Cabaleiros da Ulloa, entidade que naceu hai máis de 20 anos, froito do amor polos cabalos de algúns veteranos xinetes da zona. Meu pai era un, como eu, moi aficionadísimo aos cabalos, e desde pequeniño xa montamos sempre, xa de bebés nos levaba con eles diante a todas as festas, porque daqui, en esa época, non sei, no 40, no 41, que nacín 41, coches non había. E o que se aprende na infancia sempre ten algún recuncho na nosa memoria. Eu teño 75 anos e xa con 4 ou 5 anos eu montaba a cabalo. Pero despois deixei pois, uns 30 anos sin tocar un cabalo, e cando volvín a empezar, pois non o olvidara para nada. A ruta pasará por algunhas das paraxes naturais máis fermosas da comarca da Ulloa.